que tal, como están? Benvidos. Falamos hoxe da SD Compostela, que lle faltan só tres xornadas para rematar a Liga na segunda división B. Hoxe falamos da situación do equipo que se atopa a seis puntos da promoción de descenso. Falamos co seu presidente, con Antonio Quinteiro, que nos acompaña aquí. Antonio, que tal? Ben vida. Que tal, Silvia? Moi boa, moi boa tarde. Moi boas. Se facía tempo que non, que non víamos o, o presidente, así que primeiro preguntarche se está satisfeito con este papel que fixo o equipo agora que faltan só tres xornadas. Está na décimo primeira posición, como decimos, a seis puntos dese de posto de promoción de descenso. Estás contento co que, co que fixeron con esta situación? Bueno, contentos estamos eh, todos dentro do club polo traballo definitivamente, non? o traballo que se fixo ao longo de toda a temporada, tanto do corpo técnico como dos xogadores, estamos contentos porque o vivimos, porque estamos aí todos os días e sabemos a capacidade de traballo que teñen, o compromiso que teñen e a intensidade que se, que se leva en cada adestramento. Non? Pero bueno, mmm, seguramente que na clasificación merecemos estar máis arriba, pero isto, a exposición non son por merecimientos, non? sino son por, por os puntos que se logran en cada partido. Eu sempre digo que posiblemente, posiblemente sexa un pouquiño o lastre desa desa inercia que traíamos de terceira división, non? Como a temporada de terceira división, pois bastante cómoda, sobre todo despois da chegada de Freddy, que o o a plantilla pois eh logrou manter unha estabilidade hasta final de temporada. Si non pois por la fase de ascenso, non? A fase de ascenso creo que foi moi cómoda, pois eh polo polos partidos plantexados primeiro de, aquí na casa que eh, os resultados foron moi cómodos e eh, nos permiteu afrontar o partido de, de visita o partido de volta pois con outra comodidade non Entón, esa dinámica creo que nos, nos levou con un exceso de confianza a empezar a segunda división B este ano, que non va para nós, non para moitos jogadores, pero para, para unha parte deles, para a directiva, esa dinámica nos, nos pudo levar a eso, non? Eh, esos partidos que se perderon aí eh, na primeira volta, sobre todo, e o, o, o lastre principal, pois pues, é o non poder haber gañado ningún partido fora da casa, non? Porque tuvemos moitas ocasións, moitos partidos, creo que levamos nove partidos en donde nos empezamos poñendo por diante, ao final o empatamos ou perdemos, non? E iso nos ten esta situación. Pero bueno, Esas son circunstancias do fútbol, todos sabemos que o fútbol é un, un xogo onde participan 22 xogadores, onde hai 90 minutos e onde é solo hai un balón. Non? Entón, entón bueno, pois, pues, o equipo contrario tamén ten que loitar por, por marcar. iso eh, é o que nos, o que nos pasou, que os outros foron máis listos, tuveron máis fortuna, e, eh, e nos quitaron esos puntos ou deixamos de facer esos puntos, non? que eu penso que, que, que podíamos ter. Pero bueno, O que non se fixo xa pasou, o que hai que pensar é no que temos feito. Creo que a temporada para ser recién chegados a segunda B creo que que foi boa porque unha unha categoría moi competida e sobre todo este ano no grupo primeiro que temos pois pues, un potencial moi grande, non equipos como Racing de Santander, como Oviedo, como os, todos os que están aí a Vilés, que teñe moito peso, non? E o Compostela, pois, bueno, venda baixo hacia arriba e lle costou adaptarse á categoría. Pero que, que espera o presidente desta temporada? Quizáis, como antes eh, dixen, o, o posto de promoción de descenso, quizáis esperabas que non se nomeara a palabra descenso para nada relacionada co Compostela? No, bueno, eh no ningún momento Tuvemos temor de de poder manter a categoría. Sabíamos da capacidade dos xogadores, sabíamos de todo o traballo que se estaba facendo e non tiñamos non tiñamos preocupación polo descenso, non. Tiñamos seguramente máis intencións a a outros obxectivos, non? Que finalmente, bueno, pues, eh non poderon ser con, conseguidos, como estar dentro do grupo dos 4 de arriba e creemos que por que por calidade, por grupo de xogadores que temos o cuerpo técnico que podíamos estar arriba, temos a capacidade de pastar aí arriba, non? E despois o outro objetivo que todavía non está perdido, que é a posibilidad de estar dentro de, de ese grupo de, da Copa do Rei, non? Si é que, si é que hai algunha sanción á Cio de Santander, non? Por non haber participado na Copa do Rei, e que pasase a outra, iso ainda, ainda non o sabemos. Pero bueno, non é agora mismo que temos que facer é eh, terminar estes tres partidos que nos quedan, Eh, aprobar esa asignatura pendente que temos do partido fora de casa. Que quedan dous fora da casa, un que um, en San Lázaro, así que a ver se si en algún deses dous. non? A ver se si algún deses dous, pois, pues, podemos fazemos. O sea, vemos que os jogadores están, están moi comprometidos, siguen traballando para elo eh, o que queremos é eh, eh, terminar estos tres partidos seguindo co bo xogo que temos, seguindo co compromiso da, da, da plantilla que o está demostrando e de cada partido que pasa eh, o está demostrando. E eh, isto que transmita hacia o aficionado pues, un, un, unha situación de benestar, non de, de, de gusto hacia o Compostela, de como está xogando, de como está afrontando as cousas. Eso é o compromiso ahora mesmo dos xogadores, eles o saben, e saben que a, eh, o Compostela necesita iso, non agradar ao seu aficionado, e que o aficionado eh, volte ao, ao estado de San Lázaro todos sabemos, todo seguidor do, do Compostela sabe que o equipo pasou por ese bache, quizáis un pouco longo demais no, no medio da temporada. Como viviu a directiva esa situación? Ademais, ao final aguantouse o adestrador, a, a Freddy, que poucos clubs o fan cando están atravesando unha situación de, de malos resultados que non se dan rematado, Ao final a solución moitas veces é cambiar de adestrador, a directiva apostou unha e outra vez e ratificou non nese posto. Como foi ese momento agora que xa queda atrás? Eu creo que se había nervios irme había fora do club. Dentro do club non había ningún nervios irme, ninguna preocupación. Sabemos perfectamente e conocemos perfectamente a Freddy e todo o corpo técnico, conocemos o traballo que estaban facendo eh, os 22 xogadores, porque, insisto, vivímoslo aí, Julio está todos os días aí, a maior parte da directiva estamos todos os días aí, eh, conocemos o día a día non? da plantilla. Nos non tiñamos ninguna dúbida con respecto a isto, non? O que pasa é que, bueno, mm, os baches dentro dun equipo ao largo da temporada poden suceder. É moi, moi difícil manter unha, unha línea durante toda a temporada, non? Nos tamén tuvemos unha secuencia de lesións importantes, de prolongadas, Que eh, bueno, pues, de alguna maneira, afecta o grupo, non? Pero non sempre pensamos e sempre creemos na continuidade e creemos na, na estabilidade. E eso foi o que quixemos dar, esta, esa estabilidade. Se si todos nos desesperamos en un momento onde os resultados non salen e temos que facer cambios, pues, seguramente que os cambios poden levar para ben en, en, en un momento instantáneo, pero despois volve a un descontrol, non? E, non so que, e o que queremos sempre é manter a estabilidade dentro do, do grupo. E agora mesmo o Fredi segue a contar co vosso apoio, apostaredes por el para un futuro? Ou non sei, porque xa está rematando a temporada, supoño que xa estades un pouco pensando na, na seguinte. Non, nos estamos pensando nesta temporada que é a presente na que estamos, non Silvia? Sí, desde logo, eh, Fredi está con toda a confianza, porque por eso está aquí, estamos con toda a confianza do seu traballo, e incluido, incluso dos 22 jogadores. Nos non podemos pensar na seguinte temporada se si non temos rematada esta non hasta ahora. E seguimos tendo un objetivo, como xe decía fa un momento, que era o poder clasificar para a Copa do Rei, que para, para o club sería un éxito tremendo se si realmente se, se logra esa sétima plaza, porque a sexta xa está en puntos in, inalcanzable, pero, pero esa sétima eh está posible aínda e queremos queremos chegar a esa sétima plaza, non, para saber despois o que pode pasar, se si hai algunha sanción á Racing de Santander e eso. eso é o objetivo ahora mismo do clube. Eh, pensar na próxima temporada? Pois pues, xa estamos pensando na próxima temporada, desde logo que si, sí, e de feito, pois pues, bueno, xa lanzamos eh unha campaña creo que atractiva eh, eh de cara aos aficionados porque queremos temos que entender que se non hai unha masa social, se non hai un aficionado, se non hai unha ciudad que, que, que apoie este proxecto, entón é difícil, non? É difícil mantense, é difícil eh, dar o salto siguiente que queremos dar, non? O sea, eu, a intención do clube, e creo que dos aficionados que estamos aí, os, os aficionados que nos siguen durante estas tres temporadas desde que estamos, e que cada temporada foi un aumento, creo que estamos convencidos que é o momento de a próxima temporada dar o salto á segunda división. Non? Pero, bueno, eh, primeiro temos que empezar pola, pola base, non? E a base é a afición, a base é a, a masa social, e aí é onde temos que empezar. Cando, ten, cando remata a temporada, cando nos demos 15 días de descanso todos, e eh, fagamos unha valoración do que foi toda esta temporada, pois entonces entón empezaremos a pensar en na seguinte, no ano seguinte. Pues pois sabes que os afeccionados gustalle moito xa saber como vai ser a cousa, non? non facerse socio así a cegas? Pois quereran saber un pouco como vai ser o, o proxecto, se o adestrador vai ter continuidade, porque xa, xa o coñecen. Así que, supoño que apoio de momento ten, non? Para que poida continuar con, con este proxecto do Compostela. Bueno, o aficionado que ten que estar interesado é <laughs> o que, que... creo que o que se debe de centrar é no próximo partido, non? porque a temporada ainda non rematou, é o que temos que centrarnos é no próximo partido, desde logo e despois no proxecto do próximo ano pois definitivamente vai a, a depender do que queiramos, do que queiramos todos porque non é só do que queira a directiva, a directiva claro que está moi ilusionada, a directiva está, está moi comprometida, a directiva está traballando, igual que o co corpo técnico e os jogadores están traballando para seguir hacia arriba, non, non ca, misma, ca misma rapidez con que o fixemos os dous anos pasados, as dúas temporadas pasadas, pero bueno, queremos seguir indo hacia arriba, o que pasa que temos que saber eh, a a que ritmo vamos hacia arriba e ese ritmo non lo vai a marcar pois ao o apoio social, o apoio da, da afición que nos sabemos que o, o aficionado do Compostela está aí, a xente quer o club é o club da ciudad, o quere pero bueno, pero temos que temos que forzar todos un pouquinho para dar ese siguiente paso, entonces hasta chegar ese hasta chegar ese momento a ver, a ver eh, o apoio que vamos a ter, tenemos que saber Eh, cal vai a ser o proxecto do ano que ven. Entón, o proxecto do ano que ven para a directiva, para o club, para os que estamos aí, pois desde logo que é intentar pegar o salto a esa segunda división que consideramos que é a naturalidade do, do Compostela. Non? Pois simos falar desa campaña, xa estivemos falando dela en días anteriores, unha campaña moi novidosa que ofrece descontos importantes para os socios, e xa pensando no futuro, en segunda división, os carnes estarían a metade do prezo do, do que están, de chegar a primeira incluso se podría ir gratis a, a ver o fútbol, por tanto, como decimos, moi novidosa, moi impactante, E que confianza tedes nesta campaña? Non sei se se vos puxestes un límite a ver se facemos tantos socios con con esta promoción. Vamos a ver. A confianza, a confianza non é da directiva, a confianza non é do club. O club ten a confianza, está convencido, definitivamente está convencido de que quere ir á segunda división e eh, o que necesita é a, o aficionado ter a confianza de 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 como está traballando a directiva, de como está traballando o club. Creo que levamos tres temporadas, ao rematar esta, aquí eh demostramos como queremos facer as cousas, demostramos como queremos ir dando os pasos, e eh, o que ten que ter a confianza é o aficionado, non é confiar en que si si temos o apoio, si temos si temos aquí a a esa masa social que necesita Compostela, que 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 quere o Compostela, que realmente a quere, porque está aí, porque existe, porque porque se ve, vese nas redes sociais, vese nas visitas a, a página web, vese Eh, nos partidos que xogamos fora da casa cando nos ven por internet, o sea, temos todos esos datos e sabemos que vai aquí, non? Entón, o que necesitamos é que a afición confíe en nos, que a ciudad confíe no que, no que quero Compostela e no proxecto que vai a facer o Compostela de cara á próxima temporada. Pero primeiro temos que facer o proxecto social, mm. eh? o proxecto social é o que temos que eh, solventar, sustentar ben e fortalecer. O proxecto deportivo é é moi importante, desde logo que é moi importante, pero se non temos o apoio de atrás, de nada vai a ser, a ser eh, factible o proxecto deportivo, porque solos non vamos a camiñar para ningún lado. Non? É o que quero transmitir desde aquí a todo aficionado do, do Compostela, do fútbol de Santiago, que, que confíen en ese proxecto, que confíen que vamos a seguir facendo as cousas. Penso que, como fixemos hasta ahora, con moita prudencia, con moita seriedade, con formalidade, e... Eh, eh, e facendo as cousas o mellor posible, non? E seguiremos en esa liña, porque sin, se non fose esa liña, se non tuvésemos esa liña dentro da, do grupo da directiva, e eu sería o primeiro non estar aquí, definitivamente. Non? Pero non sei se vos puxestes un teito, un límite, con esta campaña, como decimos, tan impactante, e para conseguir ese apoio social do que ti nos estás falando todo o tempo, é tan necesario para que o club teña esa boa imaxe, e tamén supoño que, que poida implicar a, a empresas que vexan que, que tira, non? De alguna forma. Non sei se, se pensades, pois temos que facer 4.000 socios ou, ou 5.000. Se facemos menos, Pues sería un poco decepción. Vamos a ver, el eh, cuestionamiento no pasa, do, do futuro, do proyecto no pasa por un número de socios eh, en una totalidad. O sea, nos queremos, e sabemos lo que se necesita para un proyecto de segunda, de segunda B. Eso, te hemos falado. Un, un proyecto de un equipo de segunda B para que sea viable, para que se haga. garantizado para que camiñe ben, pois pues ten que ter por lo no menos un 5% da población da cidade onde, onde pertenece o clube, non? O Compostela é unha cidade eh, nesta cidade consideramos que teme de ter entre 4.500 e 5.000 socios en segunda B, que é un 5% máis menos da, da población, non? E os equipos que que teñen un proxecto sólido como o Viedo Racing de Santander, manéxense nesos parámetros, non? Despois os outros equipos, pues bueno, sobre todo no noso grupo, no, no que nos estamos fixando, son de población máis pequenas, onde hai outras circunstancias de, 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 de población e non chegan, non? andan en un 3,5, en un 3,8, algúns chegan ao 4, non? pero Santiago ten a capacidade para iso, non? ten a capacidade para chegar a esas 5.000 eh, aficionados, porque o necesita o xogador o día do partido no campo, e o necesita o clube, non tan só polos ingresos do, dos abonados, que iso non é, é, é unha das partes importantes, pero eh, eso nos vai a, atraer traer o apoio das empresas, porque as empresas cando miran un club sabemoslo todo entón isto ten que ser un proxecto de todos da queren masa queren ver o social, estadio cheo non? con unha imaxe efectivamente. atractiva efectivamente, queren tener un estadio con, con unha imaxe atractiva non? entón, pois pues, bueno se mmm, si logramos eso se si logramos eso, seguramente vemos, vamos a ter un proxecto mmm, viable para dar o paso a segunda división. Eu supoño que se se lanza unha campaña deste tipo con, con estas reduccións económicas e supoño que en algún momento a directiva mm, se pregunta pois hai que facer algo para comprobar se realmente temos apoio. Non sei se no medio da temporada ou durante a campaña e, en algún momento pensouse, o presidente neste caso, pensou en abandonar, en dicir pois isto non vai para adiante e por iso se fai este último intento? O que, que pasou para que, para que pensara en facer esta campaña? No, non si abandonar non, eu, todos os que estamos na directiva estamos comprometidos e sabemos, sabemos o que estamos facendo aquí, non? E, estamos loitando por un equipo eh, que representa a capital de Galicia, que representa a nosa ciudade, un equipo que ten 51 anos de historia, eso é o que estamos representando. Non estamos xogando co Compostela, non estamos xogando co club definitivamente. Eh, o que pasa é que, se si, o chegar este ano a segunda vez e se nos preguntaba cal era o proxecto do do Compostela, bueno, pues era consolidarse na categoría. Este ano consideramos que, que mm, foi un ano de, de consolidación e agora o que queremos é pasar o, o siguiente paso. Nos vamos cos pasos hacia adiante, non vamos cos pasos hacia atrás nin queremos quedar estancados. Entonces, o, o, o paso siguiente que queremos dar é a segunda división. E para ese paso a segunda división, temos que facer unha apuesta fuerte todos. Mm? Temos que facer unha apuesta fuerte. E entón, o club que quere facer? Facilitar. Facilitar que ese aficionado do Compostela, que é o que realmente fai o club, que teña todas as posibilidades para, para estar aquí. E somos un club que ten un campo de primeira división, con as instalacións de primeira división con un aforo de 14.000 localidades no campo e, eh, pois temos espacios suficientes como para, como para poñer os precios eh, o máis abaixo posibles para que haxa facilidade. non? se si os nenos hasta os 15 anos non van a, a ter un coste do abono se si estar en tribuna 60 euros se si estar en preferente 40 se si poder abrir un fondo para para todos aqueles que queiran estar no campo e que queiran ter a, a posibilidad de estar aí apoyando Compostela con, con un precio máis módico, pois pues 20 euros. Creo que son a, creo que é unha aposta que non hai en ningún equipo de segunda B, definitivamente. Dificilmente o hai en terceira, pero en, en, en segunda B non o hai, non? O que necesitamos é eso, encher a grada, eh, sentir o calor da afición, sentir o calor do público, e consideramos que a aposta esa é, pues pois é, é boa e é factible para casi todo o mundo, non? para casi todas as, as familias, casi todos os bolsillos. Bueno, pois imos ver se funciona, se responde a xente, ainda acaba de comezar a, a campaña, así que ata o 30 de xuño hai tempo para que se desenvolva e ver os resultados, non? Sí, desde logo que sí, levamos pois, unha semana, considerando que tivemos tres días festivos eh eh esta semana pasada, eh levamos a un número de 52 eh eh abonos uh -huh. baixo ese concepto novo, de cales de esos 52 abonos pois eh 25 ou 28 creo que son son novos e de feito estamos anunciando cada vez que sucede, ¿no? temos abonados de Bilbao, temos abonados de Barcelona, temos abonados de Madrid, temos abonados de Inglaterra, Sí, eh xente da xente que é de Santiago, que ten familia en Santiago, que ten familia en Galicia, que coñece Compostela, que quero Compostela, eh xa estaba aquí. E o resto pois son renovacións dos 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 desta temporada, non? Creo que é unha cifra para os días que levamos, e contando os días que houve de descanso, pois creo que é unha cifra pois moi satisfactoria, non? pois pues a ver se se segue medrando, Antonio, muitísimas grazas por vir, eh tamén a ver que, que pasa finalmente a nivel deportivo, non, co co equipo. Graciñas. De nada, tiña. Nos voltamos mañá, como xa sempre, con máis deportes. Graciñas por atendernos.